10 de marzo do ano 1965 falecía o piloto, considerado o derradeiro guerrilleiro antifranquista da Península Ibérica. Xosé Luis Castro Veiga naceu en Boelle, o Corgo, o 11 de febreiro do ano 1915 e foi alcumado o piloto, xa que acadara o grao de cabo na aviación militar española. Durante o golpe de Estado desertou do bando fascista e uniuse ás tropas republicanas. Posteriormente foi detido en Madrid e condenado a 30 anos de prisión. Se ben é certo, apenas cumpriu 4. No ano 1945 decidiu regresar a Galiza e continuar a súa actividade política na clandestinidade, integrándose no exército guerrilleiro. Como guerrilleiro percorreu numerosas zonas, entre elas Ancares, Castroverde, O Corgo ou Sobrado. Nunha operación na que detiveron numerosos guerrilleiros, o piloto tivo que moverse cara a zona de Monforte e Quiroga, onde asentou o seu centro de mando. O piloto sobreviviu casi 2 décadas na clandestinidade, e nisto tivo moito que ver a grande rede de apoio e solidariedade que había por parte dos veciños. Ademais, destacou pola habilidade que tiña para disfrazarse e camuflarse entre a xente. O piloto desobedeceu as directrices do PCE de retirarse da loita armada e tamén foi considerado durante moitísimos anos un mito e un heroe. Finalmente, o piloto foi asesinado pola Garda Civil polas costas, cando descansaba contra unha árbore ao carón do encoro de Beleza.